creatividade e iniciativa. Iso foi o que demostrou o alumnado galego de primaria e secundaria participante no concurso Atrévete a ter unha idea, enmarcado no plan de emprendemento do Sistema Educativo de Galicia e do Emprende. Os pequenos presentaron propostas do máis curioso. A miña proposta vai dunha tenda de vestidos de noiva e de celebración, de vestidos de celebración. Sí, sempre me gustou o referente á moda, especialmente pois os vestidos de noiva. Máis ben que na forma de facelo, porque quería que se puderan facer personalizados, que puderas diseñar ti o teu propio vestido. Un xoguete que enseña trucos aos animais domésticos, por exemplo, poden enseñar trucos aos perros, aos gatos, aos loros, poden tamén recompensalos cada vez que poden aprender un truco. O meu proxecto consistía nun paraguas que recollía auga. Entonces, a auga que almacena ese paraguas, despois podela utilizar ti para regar ou para máis cousas. Sería un paraguas normal, solo que, sabes, a parte de abaixo, en vez de ter, estar por unha tapa, entonces que non deixa que a auga caiga para baixo. Entonces, o paraugas, a parte de arriba, ten uns buratos polos que entra auga, entonces almacenas aí. A Cidade da Cultura acolleu os premios que recibiron 43 deses estudantes polos seus proxectos. A iniciativa, ademais deste traballo final, permite aos alumnos achegarse a emprendedores e coñecer o tecido empresarial da súa área.